Primeiro de todo, pelamos o plátano e triturámolo ata que quede unha masa así como un puré parecida a que vais a ver agora. A continuación, procedemos a mesturar media taza de avena cunha cucharadiña de canela. Despois desto, removemos para que quede unha pasta uniforme e podamos facer as boliñas para facer as galletas. Metemos as boliñas ao forno durante 20 minutos a unha temperatura de 200 grados centígrados. Esperamos ata que se fagan e xa estarían listas as galletas para poder comer.